Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, neste espazo das madrugadas de Trevinca, damos fin á lectura dos traballos que os colaboradores de Nós, a xente do redor, regálannos no número 17 da nosa revista, agardando xa con impaciencia polo número 18, poñendo como excelente broche dous poemas da nosa compañeira Rochi Novoa cos títulos Miñocas e Onde tece a viúva negra non canta o xílgaro. Miñocas. Dentro da despensa, como se de un útero se tratase, fica a nudez polifónica máis virxe das larvas que provocan míases. Onde tece a viúva negra non canta o xílgaro. Asasinar sen vacilar coa punta do lapis a araña que se pousa con ousadía sen licencia nin autorización na válvula mitral. Quen tivo un arácnido enclaustrado coñece de primeira man o sabor do metal. Gracias, Rochi.